A exposición que conmemora 20 anos do Fondo Galego de Cooperación A Mosaxe na Pobra, a mostra deseñada por Pepe Carreiro, permanecerá instalada nos Jardíns Vallíncla ata o 2 de xaneiro para dar a coñecer a entidade da que o municipio é socio. A mostra coa que o Fondo Galego de Cooperación e Solidariedade conmemora os seus 20 anos a na pobra do Caramiñal ata o vindeiro 2 de Saneiro. Os cubos da exposición 20 anos a fondo coa solidariedade permanecerán instalados nos Sardins Valle Inclán para divulgar o labor realizado por esta rede de administracións locais comprometidas coa solidariedade internacional, recoñecida como esencia Municipal de Cooperación Galega dará a coñecer a contribución de deputacións e concellos como o Pobrense á erradicación das desigualdades norte-sur, ao tempo que se fomenta unha opinión pública favorable á cooperación para o desenvolvemento, é o objetivo desta exposición que contou no seu novidoso deseño co ilustrador Pepe Carreiro, autor dos sonados bolechas. Os paneis fan un repaso polo orixe do Fondo Galego, os proxetos apoiados ao longo destas dúas décadas en países empobrecidos ou as actividades de sensibilización implementadas en Galicia, entre outros contidos. O Fondo Galego de Cooperación e Solidariedade está integrado por 91 concellos e as deputacións de Pontevedra, a Coruña e Lugo, que concentran a través desta rede os seus esforzos no eido da cooperación ao desenvolvemento. Garántese deste seito unha xestión profesional e transparente, así como a realización de proxetos con impacto nos países do sur e a sensibilización da Sociedade Galega a prol da Solidariedade Internacional. Dende a súa fundación en 1997, o Fondo Galego ten desenvolvido máis de 150 proxectos en preto de 30 países e promove numerosas actividades e materiais en relación aos desequilibrios norte-sur.